Milleiros de persoas achegáronse esta fin de semana a Sober para gozar da Feira do Viño de Amandi, a máis antiga das que se celebran na Ribeira Sacra e a segunda do calendario anual trala de Chantada. Nesta 45 edición participaron 22 adegas desta subzona da denominación de orixe. Foi un día para mercar os seus viños e para degustalos, acompañados cunhas racións de polvo ou de embutidos, que tamén se vendían no recinto, aínda que houbo quen se animou a levar o xamón e o pan da casa. A cita acudiu o presidente da Deputación, José Tomé, que cualificou a actividade vinícola como unha das grandes potencialidades do sector primario, prioritario para a Deputación porque representa, dixo, unha parte moi importante do Produto Interior Bruto da nosa provincia. Tomé Roca puxo en valor o traballo dos organizadores e dos adegueiros e destacou que co seu labor se está a consolidar a presenza dos nosos caldos nos mercados e nas cartas de viños dos restaurantes de maior prestixio. O mandatario provincial participou nos actos oficiais do Día Grande da Feira que incluían o pregón de Lucía Pérez, que arrancou a súa intervención cantando. A artista do Incio louvou o traballo dos viticultores e moi especialmente o das mulleres que, lembrou, foron determinantes, por exemplo, para manter viva a alfarería de Gundibós. A continuación, o presidente da Deputación participou na entrega de premios aos mellores tintos, brancos e rosados da cata oficial, que correu a cargo de integrantes da Federación Española de Enólogos. Os galardoados recibiron un diploma acreditativo e unha peza de alfarería tradicional de Gundibós. E a feira, como non podía ser de outro xeito, tamén contou coa animación musical, como o concerto que ofreceu a banda de Sober.